Ibiás e Sabadelle, dúas localidades ailladas por culpa dun incendio de grao 2 que afectaba tanto o monte como as poboacións. Bombeiros, protección civil, policía, todos representados no posto de mando. Tarefas divididas, por un lado a extinción do lume, por outro a seguridade da veciñanza. Eso sí, tratábase dun simulacro. Por o cual aquí o obxectivo primordial é protexer a vida das persoas e tamén os bens patrimoniais, co cual é necesaria ter a información. Falamos dunha situación dúas con dous puntos de lume, estaríamos reunidos aquí no CECOP, e a idea fundamental é recibir toda a información oportuna para poder adoptar as medidas oportunas e correspondentes para protexer, como digo, a vida ou a seguridade do patrimonial. En este caso se han adoptado medidas de confinamiento en dos núcleos que van acompañadas de cortes de carretera. Los cuerpos de seguridad lo que garantizan, lo que tienen que garantizar en este caso es que la población responda a la petición de las autoridades de confinarse en sus viviendas sin los cortes de carretera que no circulen. No circulen, por una parte, por la seguridad de los propios usuarios de la vía y además para garantizar que estas vías de comunicación quedan libres para que los servicios de emergencia puedan desplazarse y actuar. Se trata de prepararnos cara al verano ante una situación que se pueda producir. Históricamente el verano, evidentemente, y sobre todo en la provincia de Orense, es muy duro relativo a incendios forestales y se trata de engrasar un poco la maquinaria de los distintos servicios, pero también concienciar a la población que tienen que responder a las órdenes de las autoridades por su propia seguridad y trabajar para que, esperemos que no se produzca, pero si se produzca, que estemos coordinados y que la actuación sea lo más efectiva posible. Coa poboación confinada nos seus domicilios en Canivelos e Naves, Garda Civil e Policía Local cortaban a estrada que comunica Tiviás e Mende. Realmente o que está sucedendo aquí é a coordinación posta en práctica, non? Cada un dos efectivos que está aquí do 112, de Emerxencias da Xunta, Policía Nacional, Garda Civil, Policía Autonómica, sabe perfectamente o que ten que facer desde o seu punto de vista como institución e aquí o que se fai é coordinar, non? Algúns dedican máis os seus esforzos á contención, vixiancia e seguimento da evolución do lume e outros dos presentes aquí, as forzas de seguridade fundamentalmente, pois en función da decisión que se tome de maneira coordinada, pois se protexerán as vidas ou o patrimonio mediante medidas de confinamiento ou evacuación. Temperaturas extremas no verán, unha orografía complexa e o monte abandonado como consecuencia do despoboamento do rural. Unha combinación que fai que Ourense sexa unha das provincias máis castigadas polos incendios forestais en España.